Unha actuación global e respectuosa cunha paisaxe única. Esta é a carta de presentación do proxecto de recuperación da contorna da antiga central hidroeléctrica e da fervenza de Segade, en Caldas. A primeira das súas fases vai comezar no vindeiro mes de xaneiro. Está centrada na posta en valor dos sendeiros da zona, o que hai que sumar a creación de novos miradoiros, zonas de lecer e aparcadoiros. A idea é desarrollar conxuntamente con un proxecto base todo o entorno, non ir dando paus de cego en función de financiacións que vayamos tendo e sino ter un proxecto marco que, conforme vayamos conseguindo financiación, desenvolver esta finca. O proxecto foi desenvolto polo Grupo de Investigación da Fundación Juana de Vega. A hora de artellar o deseño do futuro espazo, os expertos tiveron en conta o valor medioambiental do lugar, pero tamén os seus recursos patrimoniais, coa fábrica da luz como principal atractivo. Integra un espacio natural de primeira calidade, como é a fervenza de Segade, con os restos dunha industria que foi moi significativa, non somente no ámbito de Caldas de Reis, sino de toda Galicia. A filosofía do proxecto basease no menos e máis. Canto menos se altera a contorna, máis rico será o resultado. O noso traballo consistiu en pôr en valor o que allí había. Pôr en valor a vegetación, pôr en valor o borde do río, a calidade da agua, por en valor a historia da industria. E tamén un punto importantísimo cal é o ponte medieval e a pequena traza que aínda queda dun camiño romano. Dende o Concello entenden que con esta actuación o espazo pasará a ocupar un lugar destacado nos circuitos do turismo industrial, converténdose nun novo polo de atracción de visitantes para a localidade. Esta primeira fase do proxecto estará rematada na vindeira primavera. Para ver o resultado final de toda a actuación, haberá que agardar un pouco máis. O goberno local estima que podería estar rematado por completo ao final do vindeiro mandato, é dicir, no ano 2023, incluindo tamén a rehabilitación da vella central hidroeléctrica.